Bo día de novo, continuamos coas nosas sesións lectivas sen desánimo, pois a través de diferentes formatos digitais. No día de hoxe imos completar o repaso do verbo analizando esa segunda parte que nos quedaba pendente. Se lembrades, hai unhas semanas estivemos revisando e repasando e tamén practicando parte da caracterización do verbo. Vimos unha serie de variables, traballamos a súa definición, a súa caracterización morfolóxica, os diferentes constituintes e parámonos no verbo regular e no verbo semirregular a través dos verbos con alternancia vocálica e os verbos con ie pentético. Ben, na videoclase de hoxe imos traballar esa outra parte que nos queda da análise e repaso do verbo. A continuación, en breve, vai aparecer a presentación que acostumamos utilizar na aula acompañada da miña explicación oral. E ao final teredes pois a parte práctica que debedes de desenvolver. Ben, comezamos. Imos traballar entón con esta segunda parte do repaso do verbo. Centrarémonos naquelas cuestións que nos quedaron por ver e revisar na primeira parte que analizamos hai 2 semanas, non? As outras cuestións son o verbo irregular, as formas nominais, parándonos especialmente no infinitivo conxugado, e por último, nas perífrasis verbais. O primeiro que imos analizar, como podedes ver na diapositiva, é o verbo irregular. Estas formas verbais, as que denominamos irregulares, son así consideradas basicamente por 2 trazos. Primeiro, porque imos ter unha variabilidade no radical dos verbos. Polo tanto, non teremos un só radical para todo o paradigma, senón teremos máis de un. E segundo, só son modelos de si mesmos e dos seus derivados. Isto é, se nos collemos un verbo como haber ou ver, poderemos conxugar o verbo haber ou ver ou os derivados destes, pero non ningún verbo da segunda conxugación. Hai outros trazos tamén que podemos ter en conta para especificar o verbo irregular, e é que esa variabilidade tamén lle afecta en menor medida a vogal temática e en moita menor medida ao morfema modo temporal ou sobre todo ao morfema número persoal. Tendo en conta esas cuestións que acabamos de comentar, podemos establecer unha serie de trazos característicos, unhas pautas de comportamento que, a pesar desa enorme variabilidade que teñen os verbos regulares, van nos axudar a analizalos. O primeiro que comentamos foi que un verbo irregular é aquel que varía no seu radical ou no tema deste. Lembrade que o tema inclúe a vogal temática. Esa variabilidade no seu radical vai ter unha serie de pautas que nos van a poder axudar a analizalo e a segmentalo dunha maneira máis doada ou máis estandarizadora. Os verbos irregulares poden presentar até 5 radicais ou temas nun mesmo verbo. Partimos dun primeiro tema que denominamos tema 1 como tema de presente. Ese será o radical que apareza naqueles tempos verbais que consideramos que pertencen ao tema de presente. Os tempos verbais son o presente indicativo, copretérito, futuro de indicativo, pospretérito, presente de subxuntivo e imperativo. Estes verbos van presentar outro radical que aparecerá noutros tempos verbais. O tema 2 ou radical 2 que aparecerá no tema de pretérito. Lembrade que os tempos verbais do tema de pretérito son o pretérito de indicativo, o antepretérito, o futuro de subxuntivo e o pretérito de subxuntivo. Partimos deses 2 temas ou radicais básicos que todo verbo irregular vai posuir. A estes 2 haberá casos onde se lle poidan engadir outros temas que aparecerán noutros tempos verbais de maneira exclusiva. Temos a posibilidade de verbos nos que aparece un terceiro tema ou radical no presente de indicativo, en determinadas persoas gramaticais do presente indicativo. Se vos fixades no exemplo que acabades de ver, ou que acaba de aparecer na presentación, o verbo haber, se conxugamos o presente indicativo, vemos que temos xa no propio presente varios radicais. Aí tedes o caso eu ei, xa teño un, ti has, xa teño outro, ela, habemos, xa teño un terceiro,
Entón, pode presentar que a parte do tema 1 e do tema 2 presente un terceiro tema con outro radical. Tamén pode aparecer outro radical noutro tempo verbal, un tema 4 ou radical 4. Neste caso, no presente de subxuntivo. Lembrade aquela pauta que traballamos cando empezamos co verbo regular, que calquera casuística ou característica que afecta a primeira persoa do presente indicativo acostuma, nun 99% dos casos, moi poucos verbos non cumpren esta pauta, a presentarse tamén no presente de subxuntivo. Entón, hai verbos que van presentar un radical para a primeira persoa do presente indicativo e este aparecerá tamén no presente de subxuntivo. E hai verbos que poden presentar incluso un quinto ou que presentan este quinto tema no copretérito, vale? Ou pretérito imperfecto de indicativo. Fixadevos, por exemplo, no verbo ser, que posúe, aí tendes un radical propio exclusivo do copretérito. Eu era, ti eras, el era, etc. Imos entón ver un caso práctico, o do verbo poder. Un caso práctico no que veremos que temos varios radicais, pero que podemos perfectamente agrupalos e identificalos dependendo do tempo verbal. Tenemos primeiro un radical do tema de presente. Vamos coller unha forma verbal do tema de presente, un copretérito podía, e vedes como teño o radical propio do tema de presente, pod. Se eu collo outro verbo, o futuro poderei, o pospretérito podería, pois vexo que me aparece ese radical. Vou ter tamén un segundo radical que aparecerá no tema de pretérito. Imos coller, por exemplo, a forma de antepretérito puidera, e vedes como me aparece ese radical puid, que tamén aparecería no pretérito indicativo puiden, no futuro de subxuntivo puider, ou no pretérito de subxuntivo puidese. Pero como imos ver, o verbo poder tamén presenta un terceiro tema ou radical. Neste caso, o tema 4 no presente de subxuntivo. Se conxugamos o presente indicativo do verbo poder, vemos que na primeira ten un radical diferente ao resto das persoas gramaticais. Eu poido, ti podes, el pode. Como a primeira persoa do presente indicativo está afectada, pois o presente do subxuntivo vai se ver afectado tamén por esa irregularidade e aparecerá ese terceiro radical do tema no presente de subxuntivo poid. Ben, vedes entón que neste tipo de verbos, a pesar desa variabilidade, poderemos agrupar por tempos verbais esas posibles variabilidades no seu radical, tendo en conta sempre que partimos de dous temas, un para os tempos verbais do tema de presente e outro para os tempos verbais do tema de pretérito, aos que se lle poden ir engadindo un terceiro, cuarto e quinto incluso radical na súa variabilidade. Os verbos que presenten 5 radicais ou 5 temas son os menos. Podemos falar pois do verbo ser, do verbo ter e algún máis, pero son unha minoría. Partindo entón desta explicación que acabamos de facer, pois o que imos é desplegar agora nesta diapositiva todas as posibilidades que podemos atopar nos diferentes verbos irregulares. Neste cadro sinóptico tedes na primeira columna os diferentes verbos irregulares que ten o galego e na primeira fila os 5 temas posibles co seu radical e a súa posible vogal temática. Lembrade que a irregularidade non só lle afecta ao radical, quizáis a maior casuística está no radical, pero tamén lle pode afectar na vogal temática e en moitísima menor medida no morfema número persoal ou modo temporal. Como podedes ver, destacamos o caso que traballamos anteriormente do verbo poder, tendes o verbo, e a continuación os 3 posibles radicais ou temas que posúe o radical pod para o tema 1, que é o tema de presente, o radical puid para o tema 2 ou tema de pretérito e o radical poid para o tema 4 ou tema da primeira persoa do presente indicativo e todo o presente de subxuntivo. Tamén podemos marcar outro verbo, por exemplo, o verbo saber, como podedes ver aí, ten 4 radicais. Ten un radical para o tema de presente
saberei, sabía. Outro para o tema de pretérito, souben, soubese. Despois vamos ter outro que aparece no propio presente indicativo, ese radical 3, eu sei, na primeira persoa, e despois teremos ti sabes, el sabe, sabemos, vedes que volve a coller no resto das persoas gramaticais do presente indicativo, volve a coller o tema 1, vale? E por último temos un cuarto radical que aparece no presente de subxuntivo. Eu saiba, ti saibas, el saiba. O verbo saber non cumple esa regra de se a primeira persoa do presente indicativo presenta un cambio ou unha variabilidade no seu radical, este afecta ao presente de subxuntivo. O verbo saber xa o presenta en por sí no propio presente de subxuntivo. Así que estamos nun verbo con 4 radicais en todo o seu paradigma. Como podedes ver, volvo a repetilo, no cadro sinóptico tedes todas as posibilidades e as variabilidades en todos os verbos irregulares. Imos entón coa outra parte que nos queda, e xa vamos a agrupar en formas nominais e en perífrasis verbais. Comezaremos primeiro polas formas nominais. As formas nominais tamén son denominadas formas a modo temporais ou non flexivas, porque carecen de modo e tempo. Lembrade que xa explicamos, cando explicamos a morfoloxía do verbo, o morfema que especifica estas formas verbais tamén o poderíamos denominar morfema aspectual. Ben, pois partindo de toda esta base que acabamos de indicar, falamos de 3 formas nominais. Falamos do xerundio, falamos do participio e falamos do infinitivo. Imos ver dentro de cada unha delas que casuística e características presenta. Imos comezar co primeiro que nomeamos, o xerundio. O xerundio presenta un radical que pertence ao tema de presente. O seu morfema aspectual ou modo temporal, tamén sabedes que o podedes denominar das dúas maneiras, NDO, que engadido o radical e a vogal temática dá lugar á forma, no caso dun verbo de primeira conjugación, neste caso cantar, pois cantando. Ademais, podemos sinalar que o xerundio é unha forma verbal que en certos contextos está próxima ao adverbio. Lembrade que estamos ante formas verbais que son denominadas moitas veces nominais porque en contextos están máis próximas ao nome ou a outras categorías gramaticais fora do que é o propio verbo. Imos coa seguinte, o participio. O radical tamén será do tema de presente. Aquí tenemos unha variabilidade na vogal temática. O A para a primeira conjugación e o I para a segunda e terceira. Cantado, barrido e partido. E tenemos un morfema aspectual do. Lembrade que o participio é a única forma verbal, neste caso nominal, que ten flexión de xénero, que pode flexionar en xénero. Cantado, cantada, cantados e cantadas. En moitos contextos está próxima ao adxetivo. E agora nos imos parar nunha cuestión que é moi relevante no participio. Hai verbos que presentan participios duplos ou formas duplas. Unha feita de maneira regular, con A do ou ido, dependendo se é a primeira ou segunda e terceira, e unha segunda que se fai de maneira irregular. Se collemos un verbo como ascender, tenemos unha forma regular, ascendido. Esta forma normalmente emprégase naqueles usos que están máis próximos ao verbo, por exemplo, nas perífrasis verbais, pero tamén tenemos canda ela unha forma irregular, acceso. E estas acostúmanse utilizar cando o participio está máis próximo a un uso adxetivo ca verbal. Bueno, pois as diferentes formas duplas de outros verbos que hai unha variabilidade, bueno, pois considerable, tédelas no cadro dos apuntamentos na parte do participio. Ben, e agora nos queda por último o infinitivo. Imos explicar nun primeiro apartado aquí o infinitivo, partindo da base de que o seu radical é do tema de presente, que o seu morfema aspectual engadido ao radical e a vogal temática é o R, como podedes ver no exemplo. Cantar, o A é a vogal temática e o R é o propio morfema aspectual. E por último, para acabar polo de agora co infinitivo, marcar
simplemente que hai certos contextos que está próximo ao substantivo. Esta é, digamos, a definición ou caracterización do infinitivo, pero que no caso do galego temos outro tipo de infinitivo, un infinitivo que vai posuir morfemas número persoais. Ese infinitivo que posúe morfemas número persoais é o que denominamos infinitivo conxugado. O infinitivo é moi fácil de conxugar, é coller o infinitivo e engadirlle os morfemas número persoais indicados no seu momento na explicación da morfoloxía do verbo regular. O complicado do infinitivo é cando podemos ou cando debemos conxugalo, porque non en todo contexto poderemos conxugar o infinitivo. Ben, imos ter casos onde temos que conxugalo e outros casos onde debemos conxugalo. A normativa aconsella que sempre que se poida usar, que se use, que se empregue esta forma peculiar que existe no galego. Nos imos ver en que casos temos o contexto que nos axude ou que nos facilite o uso do infinitivo conxugado, ou tamén denominado flexionado. Antes de empezar a ver esa casuística, temos que ter en conta un primeiro trazo, e é que o infinitivo é unha forma verbal que vai sempre depender de alguna maneira doutra que está conxugada. Entón, en base a esa relación ou dependencia do infinitivo a respecto dunha forma verbal conxugada, para poder utilizar o infinitivo conxugado, vamos ter que ter en conta tres variables: o suxeito, a posición e a distancia. Imos empezar coa variable máis importante e relevante, que é o suxeito. Cando o suxeito é distinto, isto é, cando temos un suxeito implícito ou explícito para a forma conxugada, que é o verbo principal do que depende o infinitivo, e outro diferente para o infinitivo, nese caso temos a obrigatoriedade de conxugalo, precisamente para marcar que a acción do verbo principal está activada por un suxeito diferente á acción do verbo en infinitivo. Imos ver un exemplo. Temos o seguinte exemplo: mañá esperote logo para merendarmos na miña casa. Teño dous verbos, merendarmos é o propio infinitivo que está conxugado, e por outro lado teño o verbo espero. Se vos fixades, o verbo espero ten un suxeito eu en primeira persoa, mentres que merendarvos ten un suxeito en primeira persoa do plural ou P4. Aí tedes o caso máis claro da conxugación do infinitivo, cando temos un suxeito explícito ou non diferente entre o infinitivo e o verbo conxugado do que depende. Nesa casuística debemos conxugalo sempre, incluso habendo indeterminación do suxeito para marcar precisamente esa distinción. Ben, aquí empeza a complicación, porque vamos ter casuísticas onde tendo o mesmo suxeito tamén o podemos conxugar, isto é, aconséllanos a súa conxugación. E a casuística é a posición. Tendo o mesmo suxeito, un suxeito que é idéntico para o verbo principal conxugado e o infinitivo, o infinitivo vai antes do verbo principal conxugado e normalmente precedido de preposición ou locución prepositiva. Neste caso, entón, aconséllase conxugar o infinitivo. Imos ver un exemplo. En vez de quedaren afrixidos, empezaron cos acenos un ao outro. Aí temos un infinitivo conxugado, quedaren. E temos un verbo conxugado que é empezaron. De inicio vemos que tanto quedaren como empezaron teñen o mesmo suxeito, polo tanto non entrarían nese primeiro suposto de diferente suxeito. Pero que pasa? O infinitivo está antes do verbo conxugado e ademais, cuestión que é moi frecuente, está precedido neste caso dunha locución prepositiva en vez de, pois cando se dá esta circunstancia debemos conxugar o infinitivo.
Ben, imos ter outro caso que complica máis esta situación. E é o caso que fai referencia á distancia. Tendo o mesmo suxeito e estando posposto o verbo principal ou conxugado, imos poder conxugalo porque entre o verbo principal conxugado e o infinitivo que vai posposto hai unha distancia suficiente para que o infinitivo necesite volver a marcar ese mesmo suxeito. Imos ver un exemplo. Acordádevos de que antes de medianoite queremos estar expertos para seguirmos camiño. Vedes que temos aí o infinitivo conxugado, seguirmos, e vemos que temos un verbo conxugado que é queremos. Moi ben. Ese verbo e ese infinitivo teñen un suxeito idéntico. A parte do suxeito idéntico, o infinitivo está posposto ao verbo principal. Ben, pero entre eles hai unha distancia o suficiente para volver conxugar o infinitivo ou volver, máis ben, a marcar o suxeito a través do infinitivo. Esta última casuística que acabamos de explicar é a máis complicada, porque non se pode dicir cal é a distancia exacta. 2, 3, 5, 12 palabras, non. Entón, normalmente o que podemos é aplicar o criterio de que cando non vaya inmediatamente despois, poderemos conxugalo marcando ese suxeito a través do infinitivo. Lembrade que o infinitivo conxugado non se pode utilizar ou usar nin en perífrasis verbais, nin en construcións modais, nin cando o infinitivo vai inmediatamente despois do verbo conxugado. Imos entón, para rematar esta presentación, traballar un poquichiño o que é unha perífrase verbal. Unha perífrase verbal é un conxunto de dous verbos que ten que presentar dúas condicións. A primeira, que ambos verbos teñen unha significación conxunta, e a segunda, que ambos verbos funcionan como se fose unha única palabra. Por iso se denomina que teñen unha unidade sintáctica e funcional. Imos ver agora en que condicionantes aparecen eses verbos. Imos ter sempre un verbo que denominamos auxiliar porque aparece conxugado e que aporta os valores gramaticais propios do verbo, número, persoa, modo, tempo. Acompañando a este con esa significación e unidade sintáctica conxunta, temos un verbo que denominamos auxiliado, que aparece sempre en forma nominal, ben infinitivo, ben xerundio, ben participio, e que aporta o valor léxico, o contido semántico propio dese verbo auxiliado. Hai tamén perífrasis, non todas, que presentan un terceiro elemento, o que denominamos nexo. Ese é un elemento que relaciona ou que pon en vinculación o verbo auxiliar co auxiliado e que pode ser ou ben calquera preposición de ou unha conxunción, neste caso maioritariamente que. Ben, normalmente clasificamos, e así houbo nunha ocasión unha pregunta na proba da selectividade, ou clasificamos e estudamos as perífrases verbais atendendo a primeira das súas condicións, a significación conxunta. Esa clasificación tédela na páxina 321 do libro de texto e partimos de tres grandes grupos de perífrases verbais: as temporais, as modais e as aspectuais. E dentro de cada unha delas teredes as temporais, pois as de futuro inmediato, as modais as de probabilidade ou obrigatoriedade e as aspectuais teredes as de incoativas, terminativas, perfectivas, imperfectivas e por último as reiterativas. Neste último grupo, nas aspectuais, a significación que aportan podemos agrupalas por parellas. Eu denominei as imperfectivas e as perfectivas. Imperfectivas marcan acción aínda no seu desenvolvemento, as perfectivas marcan acción xa concluída, as incoativas ou terminativas, as incoativas sinalan a acción no inicio
mentres que as terminativas xusto contrario, xusto no seu remate, e por último reiterativas, como a súa palabra indica, pois unha acción que se repite. Para rematar con esta presentación, pois sinalaremos as diferentes tarefas que desenvolveremos a respecto desta parte da materia. Polo de agora, só teredes que desenvolver ou elaborar a primeira referencia, o idiopráctico verbo un apaixonante universo gramatical. As outras dúas, o texto proposto e o exercicio da proba de selectividade, pois elaborarémolo nun futuro. Imos ver agora unha serie de preguntas que fan referencia única e exclusivamente ao verbo. Lembrade, hai un modelo de pregunta que traballamos a principio de curso, o da segmentación morfolóxica, na que acostuman incorporar conxuntamente co substantivo e co adxetivo tamén formas verbais. Entón, o mesmo criterio que aplicábamos para a segmentación morfolóxica que traballamos na unidade 2, aplicarémolo tamén para traballar a segmentación morfolóxica do verbo. Ben, aí tedes diferentes modelos de preguntas relativas só á forma verbal. Ímonos centrar na pregunta de xuño de 2013, identifica e explica o valor temporal que teñen as seguintes formas verbais no texto. Pregunta que elaboraremos nun futuro, xa especificarei cando. Aí o que tedes é que explicar que é o que está indicando en base a esa categoría verbal do tempo, que partíamos de 3. O pasado, o presente e o futuro. Partindo do diferente tempo verbal, tenemos que explicar que valor temporal, se é coincidente no presente ou no pasado, se se desenvolve con posterioridade á acción referida, etc. Setembro de 2014, opción A. Sinala o tipo, aspectual, modal ou temporal e o valor concreto das seguintes 4 perífrasis verbais tiradas do texto. Neste exercicio teríades que marcar primeiro o tipo e despois dentro deste o valor concreto. Se collemos a primeira que aparece aí, íamos coller, línea 3, vemos que temos o tipo temporal e o valor é de futuridade ou futuro inmediato. Para averiguar ese valor, o que temos é que acudir ao texto e ver que significación conxunta está marcando a perífrase. Neste caso, íamos coller a significación conxunta que marca no seu propio contexto é a de un futuro inmediato. E a derradeira pregunta dentro deste apartado é a de setembro de 2017. Que tipo de irregularidade morfolóxica presenta a forma verbal sobes? Línea 12. Explica en que consiste e indica que formas do verbo subir afecta. Paramos aí. Fixádevos, aquí están vos facendo unha pregunta directa a respecto dun verbo semirregular, verbos que traballamos na primeira parte do repaso. Un verbo de terceira conxugación, subir, que ten vogal radical en un, e que esta vogal radical cámbiase a O aberto na P2, P3 e P6 do presente indicativo, caso da forma que vos están preguntando directamente. Sobes. Ti sobes. Ben, esa é a explicación que tedes que marcar. Un verbo con alternancia vocálica e a irregularidade que presenta é exactamente esa. A continuación, fanvos unha seguinte cuestión. Que forma debería usar o pai de Vanessa se empregase o modo imperativo? Bueno, pois unha forma completamente regular. Súbete. Ben, pois até aquí a explicación. Rematamos así coa revisión e o repaso do verbo. Esta categoría, lembrade que o comentamos desde o primeiro momento, é unha categoría con moita dificultade porque está, pois inzada de moitísima casuística, sobre todo o que acabamos de ver. Céntrome especialmente no verbo irregular e na utilización do infinitivo conxugado, así que calquera dúbida que teñades tanto na primeira parte como na segunda parte, xa sabedes que contades coas canles habituais
para resolvelas. Non o dubidedes un instante en facer, porque o verbo, repito e remarco, é unha categoría gramatical, un tipo de palabra pois que ten moita casuística. Así que, sen desánimo e sen baixar a guardia, continuamos e ata a próxima. Abur.